Unha estrategia que ten como objetivo que o señor Román, que é veciño de Lalín, entenda que é necesario votar a favor das propostas da oposición que pretenden acabar con esta barbarie. Pois se traemos a debate unha proposta que xa foi sustanciada nunha comisión deste Parlamento para tratar de paralizar o que para non ser un atentado non só contra a biodiversidade, contra o medio ambiente, sino contra a memoria do noso povo. E esa intención de que unha liña de alta tensión Urixo Lalín pase polo medio da fraga de Casas Novas. Entrará na política o peso que fai o Partido Popular de discutir se se van a afectar 2.000 carballos, 3.000 ou 200. Eu creo que non se debe afectar ningún. Non é unha cuestión de cantidades, sino da calidade do que vai a ser afectado. E me dirixo ao señor Román, porque él non fai moito tempo, alá polo 2009, cando se falaba da necesidade de preservar o entorno de Várzea, decía claramente que era un entorno irrepetible, que era un símbolo da comarca e de Galicia, que era necesario que en Lalín se crease unha rede de espacios naturais que fomentasen o coñecemento da natureza e mellorasen o turismo, e que ademais aquel entorno, aínda que xa estaba protegido polo Plan Xeral, era bo que ser un paso adiante. Bueno, eu lle pido que asuma estas verbas que vostede dixeron dun nobre sobre o tema de Várzea para plantexarnos sobre a fraga de Casas Vellas. A situación é exactamente igual. E vostede na comisión decía que había dous intereses contrapostos e dixo unha verdade como un mundo. O interese na preservación do noso entorno, do medio ambiente, o interese económico dunha multinacional. Unha multinacional privatizada que o único que quere é reducir costes e por eso vostedes, que están a sueldo das multinacionais, pois prefiren defender o interese desta multinacional que defender o interese do conxunto dos veciños que están a pedir que se conserve un entorno único e privilexiado. Por iso, nos lle estamos plantexando que non só é necesario, sino imprescindible que esta actuación non se leve a cabo. Porque xa un dos poucos exemplos de bosque autóctono perfectamente conservado, que ten a súa valor natural, pero tamén etnográfica. Os que tivemos a oportunidade e a sorte de visitar o lugar, temos que recoñecer que é un lugar único. Un lugar único pola súa beleza natural, pero tamén polas historias e a vida que existe. Todos podemos coñecer a fermosa historia da Pedra da Serpe ou da Casa da Serpe, todas as cuestións que tamén están hoxe en perigo simplemente porque unha multinacional pretenda aforrarse uns poucos cartos. E ademais, xa digo, igual que falo da hipocresía que pode existir se non acepta esta proposta por parte do Partido Popular ao respecto do que dicía en 2009 que dicen agora, desta multinacional, Unión Fenosa. Unión Fenosa que ten estes días ese indecente anuncio que día que le hai verbas que significan moito como un apelido. Fala da nosa forma de ser, dos nosos valores, dos nosos apelidos. Fenosa comprometese con. Con que se compromete Fenosa? Cos cartos, co beneficio. Lle dá igual absolutamente todo. O peor é que teñan gobernantes que sean capaces de defender eses intereses por encima dos intereses do futuro da súa comarca. Porque seguro que é necesaria unha nova línea de alta tensión para a Lalín. Seguro que é necesaria que esa línea permita que a estación de Lalín teña dous accesos de enerxía e non un solo. De seguro que é verdade. Pero eso sería realidade se non existise alternativa. Pero existe unha alternativa. Alternativa de que a liña sexa soterrada polo donde está a carretera nacional. Cal é o problema desa actuación? Que máis custoso? Simplemente ese é o problema da actuación. Non hai ningún documento que determine que esa alternativa que proponen os veciños e a maioría social de Lalín sexa inviable. A única problemática desa actuación é que é máis cara que esa liña recta por encima dun valor natural incalculable. Incalculable. É certo que nos cometemos algún erro na redacción da proposta, é certo. Non lle vou a negar, porque sei que vai a vostede vir por esa línea. Pero a realidade é que o maior erro que se pode cometer é acabar cun espacio que ten unha historia irrepetible. Xa acabaron vostedes con moitos sitios de personalidade no entorno. Todos sabemos o que pasa, por exemplo, co caso de Cantasós. Outro día, cando visitábamos a Fraga, decía alguén que en vez de un castro parecía un castro tecnolóxico, porque é o único castro que ten todo tipo de conexións.
telefónicas, de wifi, absolutamente a su lagado por la modernidad que fai que a súa riqueza histórica quede nun segundo plano. Foron vostedes tamén e outros gobernos os que permitiron que en moitos entornos desa comarca sexe imposible visitar unha fraga, un bosque, ni siquiera un espazo natural sin observar as aberracións dos viaductos do ave. Son vostedes tamén os que permiten que entornos únicos deses lugares as construccións ilegais campen as súas anchas porque os seus gobernos son como son neses entornos. Por iso non podemos consentir esta nova ataque. Por iso non só é a Alternativa Galega de Esquerda, son decenas, miles de veciños que se están dicindo a día de hoxe que non se pode consentir esa aberración. Máis de 2.631 firmas dixitais e preto de 1.000 e pico absolutamente físicas en folio están xa no poder da plataforma que defende que outra alternativa é posible para esa línea de alta tensión. Deberán vostedes explicar por que non aceptan esta cuestión. E deberán explicar a esos veciños de Lalín, onde vostedes tamén teñen responsables de goberno, como é posible que entre defender os veciños e defender unha multinacional, vostedes plantexen defender a unha multinacional. E eu decía na comisión, este é un proxecto que leva moitos anos encima da mesa. É un proxecto que ten que ver coas necesidades de demanda energética de Lalín. Pero cal é a situación industrial de Dios e de Lalín? Por que Lalín está esmorecendo industrialmente? Por as políticas económicas do Partido Popular. E precisamente agora, cando seguramente haya menos interese de demanda de esta enerxía, é cando vostedes poñen o acelerador para sacar adiante esta infraestructura, que é un auténtico atentado e unha aberración contra a memoria. Estaremos acabando con a memoria, pero tamén estaremos acabando con aquilo que lle podemos deixar as xeracións futuras. Cando xa no conxunto do país, na nosa costa, en moitos lugares do país, non existe xa ningún tipo de bosque autóctono, non podemos permitirnos que se acabe con aqueles que teñen un valor singular como este. Un valor singular por a súa cantidade, por a súa calidade, por o número de especies únicas, incluso na comarca, que se atopan nel. Apenas hai un pino manso en toda a comarca e se atopa en esta fraga. Por tanto, vostedes dirán cal é o interese que pretenden defender con esta actuación e vostedes explicarán por que non é posible que esa proposta dos veciños de que se faga por a carretera nacional non saia adiante. Unha vez máis, vostedes teñen que poñerse diante dos electores e decidir a quen defenden, as multinacionais, os poderosos ou a maioría social. Claro, que cando os que gobernan están moi pendentes das portas giratorias, cando desde os consellos de administración ao goberno e desde o goberno aos consellos de administración é moi fácil transitar o que hai detrás, é o interese por defender os criterios economicistas e non defender a necesidade da sociedade. O capitalismo está exercendo violencia contra a xente, pero tamén contra o medio. E este é un exemplo de como o capitalismo vai acabar con este país. Acaba coas persoas, pero tamén co medio que as acollen. Eu espero que teñan un pouco de dignidade e non tomen esa decisión. E se é difícil esa decisión, despido que como fixemos moitos e como fixeron aqueles que son da comarca, eu tamén o son, ainda que a media é da comarca, que visitemos ese entorno. Porque estou convencido, se queda un pouco de humanidade nos corazóns dos membros do Partido Popular deste Parlamento, solamente con pasar media hora nese entorno, entenderán que ese entorno non pode ser atacado. Que ese entorno está gritando que o defendan. Que cada un desos árboles ten unha historia que contar e que, polo tanto, este país non vive solo de resultados económicos das multinacionais. Porque, ademais, cal vai a ser a contraprestación desa multinacional dos veciños de Lalín? Que vai a ser máis barato o recibo da luz? Ou van a continuar pagando a luz aos precios desorbitados a cambio de acabar o seu entorno? Temos oportunidade. Seguro, ademais, que existe fin de semana. Vamos todos xuntos a coller unhas castañas á fraga de Catasona. Seremos capaces de volver aquí e dicirte a Unión Fenosa que non, que por moito de que sea unha multinacional non pode pasar pola nosa historia, non pode pasar por encima dos nosos veciños e non pode pasar por encima do territorio que nos sustenta e que nos dá a vida. Por eso apelo a esa conciencia de que o que é xusto é que votar, como fixemos nos fai ou vamos a facernos coa proposta anterior para que voten a favor desta proposta. E se non lle gusta a reacción, se creen que hai un erro na propia redacción, lle damos a oportunidade de aceptar, en mente, por exemplo, do BNG, ou aceptar calquera outra proposta que permita que eso nos saia adiante. E se non, dende logo, espero que lle pasen factura e, sobre todo, ao portavoz do Partido Popular, que é de Lalín e conoce o que significa este atentado contra o medio ambiente.